Hai unha preocupación moi importante por parte dos pais do Colexio Vicente Otero Valcárcel. A verdade é que, ao parecer, só hai unha quenda de comedor de 150 e algo de nenos. Consultado a Xefatura Territorial de Educación, puidemos contrastar de que o que hai asignado para este ano son 410 menús un día a semana o martes, e despois o lunes, miércoles e xoves son 355. Por razóns da pandemia, os protocolos cambian e, ao parecer, o Consello Escolar ten que buscar a forma, ou debe buscar a forma, en colaboración, por suposto, coa Xunta, que é a Inspección da Xunta de Galicia, para intentar que todos os nenos poidan comer. Por parte da Xunta, dignos que non esa cantidade de diñeiro que pode costar os 350 menús diarios, 355 menús diarios, está aí. E o que hai que facer agora é o Consello Escolar, dirección do centro, a AMPA, o claustro de maestros e os representantes do Concello, buscar a fórmula para que se poida, a través de turnos, conseguir que os nenos, igual que o ano pasado, creo que asignados 4 ou 5 menús máis diarios, poidan quedarse a comer no colexio. A verdade é que é preocupante, creo que hai pouca información, esperemos que o luns a AMPA vai a facer unha reunión e que de aí saian cousas máis claras. De todas formas, estamos a disposición dos pais e nais dos nenos que veñen ao Vicente Otero Valcárcel e, por suposto, que nos poñemos do lado deles para que quepan o maior número de nenos que poidan comer no Vicente Otero Valcárcel.